Así, imos abrir sección de saúde porque cada vez máis temos que coidar a nosa vista. Eu sempre dixen que no calzado e nos ollos non se pode escatimar. Somos conscientes dos coidados que require a nosa vista? Somos quen de decidirnos por operala cada vez máis? Saímos á rúa. Cuando lo miro a los ojos, todo el cuerpo me palpita. Levo gafas porque teño miopía e non vexo nada ao lexos. Teño presbicia e teño que utilizar gafas para ver de cerca. Teño hipermetropía, tamén teño un pouquiño de astigmatismo. Eu teño miopía e non vexo de lexos. Eu teño miopía, creo que teño casi 3 nun ollo. E ti operaríaste? Baraxo como unha posibilidade, pero bueno, as lentillas xa son bastante cómodas de por sí, así que en principio penso que me podo quedar con isto de momento. Eu non me operaría, e cas gafas estou ben. De momento non. Dá un pouco de medo operarme, que me toquen os ollos así, o láser. Encantaríame porque poder levantarme e sin depender das gafas constantemente é unha gozada. Pero lleno de rosas. Estamos concienciados na rúa, pero queremos facelo máis. Para iso acompáñanos o oftalmólogo Daniel Villoria, hoxe no plato do termómetro. Que tal, doutor? Moi bo día. Que tal? Moi bo día. Operamos cada vez máis a vista, doutor. Primeira pregunta. Iso é así. A verdade é que cada vez afrontámonos a máis enfermidades no ollo que por sorte teñen cura e solución. Cales son as máis recorrentes? Por exemplo, a miopía. Por exemplo, dentro da poboación de máis idade, a cirurxía da catarata é a máis frecuente, sen dúbida. Despois tamén estaría, como dis, a miopía e tamén a presbicia. A catarata, algo que hai uns anos, pois non éramos tan propensos a operar a catarata. Agora é algo como máis do día a día. Claro, e iso débese ao envellecemento da poboación. E todos temos que pensar un pouco en por que se produce a catarata. A catarata non é máis que a lente que nós temos dentro do ollo, que co paso do tempo pois vai poñéndose máis oscura e imos perdendo esa boa vista que Veremos agora a catarata, doutor, pero aquí estamos vendo na pantalla como se diferenza un ollo normal dun ollo con catarata. Así es. Aquí podemos ver como o ollo natural, o ollo xove, temos un cristalín transparente, que é esa lente que temos dentro do ollo, mentras que nun ollo con catarata podemos ver que esa lente sae turbia e, por tanto, non deixa pasar ben a luz dentro do ollo. Hai algunha limitación a hora de operarse das cataratas? Idade, xénero, algún antecedente de saúde? O certo é que, grazas a Deus, contamos coa tecnoloxía e os medios para poder operar prácticamente calquera catarata. E que me di da presbicia, a miopía da que falábamos antes? Cada vez somos máis propensos a ter miopía? Aumentan as nosas dioptrías neste senso? A verdade é que co paso dos anos e coa chegada das novas tecnoloxías, sobre todo os nenos son os que están a padecer este aumento máis significativo da miopía, sobre todo porque forzan o que a vista de preto, coas pantallas e demais, e sí que estamos vendo na consulta cada vez máis miopía entre os máis xoves. Vemos tamén en pantalla como se diferencia un ollo normal dun ollo con miopía e xeito de axudar a que non vai a máis esta miopía. Non digo frear, pero axudar a que se estanque. Pois sí, a verdade é que fai uns anos somente podíamos agardar a que aumentase a miopía e cambiábamos a graduación do ollo, pero hoxe en día sí que temos tratamentos que frean ese crecimiento excesivo do ollo cando atopamos na consulta así. E unha terceira, doutor, non sei se é das máis recorrente, pero sí que se escoita cada vez falar máis dela, a presbicia. Que sucede coa presbicia? Iso tamén é certo, aquí no debuxo podemos ver. Nos, cando somos xoves, o noso cristalino, que é a lente natural, pode enfocar a diferentes distancias, tanto de lonxe como de curta distancia, mentres que a partir dos 50 ou 60 anos esta lente xa non ten esa capacidade de enfocar, e iso é o que se coñece como presbicia, e tamén podemos operala na maioría dos pasos. Se quero operarme e o oftalmólogo da consulta ten lentes, fíome, doutor? Pois esa é un dos mitos que tamén podemos falar máis adiante. Gústanos falar de mitos, gústanos desmontar mitos na televisión de Galicia no termómetro como servizo público que somos. Se lle parece, voulle propoñendo un mito, vostede me di por que é un mito, de acordo? Primeiro deles, por favor, atendede na pantalla. O primeiro síntoma de vista cansa é debemos poñer xa lentes, de primeiras. Isto é unha realidade. Isto é algo que nos atopamos con certa frecuencia na consulta, é que a xente pensa que por forzar vai danar algo dentro do ollo, e a realidade é a oposta.
Como veíamos antes, nós temos un músculo dentro do ollo, que é o músculo ciliar, que encárgase de enfocar. E, por tanto, como calquer outro músculo do corpo, se o traballamos de forma adecuada e dentro duns parámetros, pois somos capaces de tratar de prolongar a vida útil do noso cristalino sen ter que empregar a gafa no primeiro síntoma de presbicia. Nada de lentes a primeira logo. Tratar de, como dicimos, de alongar a vida útil. E iso, pois, nós, por exemplo, temos unha regla que chamase a regla 20-20-20, que iso que trata de que cada 20 minutos que estamos a traballar na curta distancia, ou coas pantallas, por exemplo, nos recomendamos que pasen 20 segundos mirando un obxecto a máis de 20 pés de distancia, que é máis de 6 metros. Por tanto, mirar o lonxe, digamos que relaxa o músculo ciliar e prevén a aparición da presbicia. Precisamente sobre pantallas, doutor, traemos un segundo mito. Atendemos. Fannos dano as pantallas do ordenador e dos móviles nos ollos. Isto tamén é un tema moi polémico. Realmente o uso da pantalla non é que nos dane a vista ou a retina, senón máis ben que xa existen gafas no mercado que ten un filtro azul e hai xente que nos di que está máis cómodo empregando, pero unha cosa é a comodidade e outra cosa é que realmente unha pantalla nos dane a vista, non produce ningún perigo sobre a retina ou o ollo. Queda claro. Terceiro mito. Se o meu pai tivo miopía, eu tomo un Bouter. É a miopía herdada? E isto ten parte de verdade, é que dentro dos factores que condicionan a aparición da miopía, un vai ser a herencia que nos recibimos por parte dos nosos pais, por tanto, se un dos nosos pais ten miopía é máis frecuente que nos vayamos a heredala, se os dous son miopes, entón temos máis risco, pero sobre todo tamén temos outros factores ambientais, como é o uso das pantallas nos máis pequenos, que é realmente o que parece que tamén é un factor de risco moi importante para desarrollar a miopía. Imos rematando, interesante, doutor, o que nos conta, cun par deles máis. As persoas operadas non poden sair á rúa sen lentes de sol, isto é un mito ou é certo? A ver, o uso da gafa de sol é recomendable para todo o mundo, estés operado ou non. Por tanto, recomendable é para todo o mundo, pero sí que é certo que os que estamos operados de miopía ou de catarata nos primeiros días imos a recomendar o emprego da gafas de sol porque ten moita fotofobia, que se chama, que é digamos, a sensibilidade ás luces intensas. Moi ben. E un último? Ten tempo para un último, sí, doutor? por suposto. O láser pode queimar o ollo? Nos debemos de precisar que existen moitos tipos de láser. De feito, nos tamén empregamos o láser para facer cirurxía ocular, como para correxir a miopía ou a cirurxía de párpados tamén se fai con láser, pero neste caso que eu creo que estamos plantexar aquí é que o punteiro láser que antes era máis frecuente, este tipo de láser sí que é certo que pode chegar a provocar queimaduras na retina e, por tanto, sí que é moi recomendable que non o empreguemos preto da cara. Doutor Daniel Villoria, fala vostede como un libro aberto. Gracias a vos por a vosa un placer por acompañarnos ao seu no termómetro.